Ola, bo día, benvidos todos ás terceiras xornadas de Falemos da Vitivinicultura Galega, que este ano, nesta xornada de primavera, vamos dedicar á identidade dun territorio vitivinícola. Xa saben que despois, no outono, hai outra edición destas xornadas. Quero agradecer, en primeiro lugar, a todos vostedes por vir, aos compañeiros do Museo do Viño por todos os servicios que nos prestan, o Arteficción por este son e esta grabazón que vamos a guardar as conferencias para que despois podan escoitalas para a xente que non ven. Por suposto, Antonio Amil por a súa asesoría, apoio constante, a Luis Congil, periodista, que tamén vai facer un pouco de moderador e de presentador destas xornadas. Entón, nada, sen máis, doulle paso xa a Luis Congil que nos presente o noso primeiro ponente. Por suposto, grazas a todos os ponentes, que é un luxo contar con eles aquí. Luis nos presentará cada un deles. Benvidos e grazas. Moitas gracias, Pilar. Bueno, estamos aquí xa na terceira, dicen que despois da terceira se están consolidadas as xornadas e os congresos e os distintos eventos. Hoxe cun plantel de primeirísima fila, porque son todos primeiros espadas. A José Luis Mateo non necesita presentación, todos conocedes seguramente que a súa principal característica personal é a humildade, por o cual seguramente me vai rifar se fago calquer tipo de loa, pero eso, todos sabedes xa que él non necesita presentación. Foi sinalado xa hai 3 anos por Wine Spectator como titular dunha das 100 millores adegas do mundo. Concretamente o que decía que el artigo era das 100 adegas con maior proyección de futuro, porque iso é o que é José Luis Mateo, a representación do futuro, moi posiblemente Antonio Amil, de Asociación de Colleiteiros do Ribeiro, que é a coorganizadora e alma mater desta xornada, estaría de acordo, que é o camiño a seguir, é dicir, é un modelo no que toda a viticultura galega debería reflexarse para poder, dentro de 100 anos, cando se escriba a historia do viño do século XXI, poder colexir que se... Non sei que fixen aquí. Poder afirmar que se seguiu un modelo de éxito. Hai 100 anos, nos anos 20 do século XX, a viticultura galega estaba encarando un grandísimo dilema, que era salir dunha crisis de subsistencia, unha crisis de modelo agrario, apostando por as variedades hiperproductivas como o palomino ou a garrecha tintorera, que acabaron xerando outra crisis de identidade e de calidade dentro do viño galego, que afortunadamente rematou a finais do século XX por persoas que, como José Luis Mateo, ou como alguén que queremos facer hoxe aquí unha lembranza, José Luis Hernández Mañas, que foi o primeiro impulsor da EVEGA, da Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, revertiron e lle deron a volta, que deixar de mirar hacia ese productivismo masivo pero con pouca calidade para buscar nas nosas propias raíces enolóxicas e nas castes varietais o expresión, o idioma propio que fixo de Galicia ese territorio vitícola con tan gran proyección que é hoxe. El precisamente o fai dun xeito extremo e pormenorizado, buscando nas castes e no terroir, na terriña, como dice o noso amigo Juanjo Figueroa, que está a piques de chegar, o presidente da Asociación Galega de Sumilleres, no terroir, en expresión das variedades, en a recuperación de prácticas tamén agrícolas e vitícolas ancestrais, como a roturación contra a acción animal, que el recuperou en Monterrey con moito esforzo, teu e do cabalo, pero con moito esforzo porque o ten que buscar fora, hai que traelo e hai que desarrollar unha labor de produción grande para, recuperando, como decía, esas variedades, esas prácticas vitícolas ancestrais, ser capaz de chegar con unha produción moderada, dentro dos términos industriais, a todo o mundo, que é o que foi el capaz de facer nestes últimos 20 anos, chegar a todo o mundo con unha expresión varietal e unha expresión vitícola de máxima calidade, poñendo o nombre de Galicia nos tops de todas as guías e nos tops de todos os referentes. Entón, hoxe nos vai explicar un poquinho cal é o segredo para facer todo isto desde a súa tremenda humildade, que seguramente vai a rifarme, pero
concluindo o que é o título da súa conferencia, que para el é o que era o viño para tantos, ou é para Antonio, ou para tantos colleiteiros, ou para tantos viticultores, é un xeito de vida, non? Pois nada, vos con José Luis Mateo, vamos a entender ese viño como xeito de vida. Vou ter que sentar, non me gusta moito, pero bueno, porque, non sei, teñen que gravar, non sei. Entón me tendes que disculpar, vou ter que, como os políticos, me sinto como os políticos, hai que un pouco, que non me gusta nada isto, pero bueno, aquí está ben, así. Bueno, en primeiro lugar, bons días a todos, está ben así o hacer, sí? Bos días a todos, moitas gracias por a invitación do Museo do Viño, a xente que colabora con eles, porque falar de viño, do sector do viño, é moi fácil, é moi difícil a vez aquí en Galicia, non? Pero, bueno, sempre é bonito porque é unha pasión que compartimos con moita xente, e sempre falar de algo que che gusta e o que lle dedicas a unha parte moi grande da túa vida, é de agradecer. Inda encima que che fan unha presentación así, meteche unha presión enorme porque non sabes que falar. Eu me ceñei un pouquiño o que pon o programa para responder un pouco esas cuestións que se falan aí, as expectativas que se generan, que son infundadas, porque si é verdad que levo moitos anos traballando no mundo do viño, 39 anos vai a facer, pero en realidade que tampouco estou facendo nada, nin fixen nada que non faga cualquier viticultor de cualquier zona de Galicia, as que teñen DO, as que non teñen DO, a xente que se dedica á agricultura, eu fago nin máis nin menos o que fan eles. Que pasa? Que o mellor hai momentos na historia donde estar no momento adecuado. Eu creo que a mí tuve a sorte de tomar a decisión de dedicarme a este mundo do viño nun momento no que estaba todo por facer. Hoxe en día, inda que estemos nun dos millores momentos dos que se recorda a nivel comercial do mundo do viño en Galicia, creo que tamén estamos en pañais, o sea, nos queda todo por facer inda, sobre todo aproveitar esta tendencia maravillosa na que estamos agora, consolidala e asentala para que non nos volva a pasar o que nos leva pasado durante tantos séculos aquí no mundo do viño en Galicia. Eu sempre digo que Galicia ten un potencial enorme, que non ten nada que envidiarlle, máis ben ao contrario, a ningunha zona histórica do mundo do viño a nivel mundial. Non é nin millor nin peor que ningunha outra zona. A diferencia moitas veces nos pasa, que creo eu que está con respecto a outras zonas que todos temos en mente, é que nunca fomos capaces de manter unha línea de continuidade para consolidar todos este potencial tan enorme que temos, non? As zonas históricas, aquí temos poñentes que vos van falar despois do mundo do viño, que saben moito máis que eu de zonas históricas, vos las poden explicar moitísimo mellor, pero sí que en general, analizando todos estes proxectos históricos, manteñen unha línea de continuidade con altibaixos como é o normal, con probas, errores, acertos e desacertos. Hola. Pero sí que manteñen sempre unha línea de continuidade que aquí en Galicia estuvemos continuamente altos, baixos, claros, oscuros ao longo da historia. Aquí a Mil nos pode falar moito mellor da historia do mundo, Luís, do mundo da historia do viño aquí en Galicia, non? Pero en general, non sei se me poden descorregir ou non, noto esa diferencia respecto a outras zonas históricas de Galicia. Vou a coller o papel un pouco para non, sobre todo por respeto a vos, para non liarme moito en cousas, quero centrar un pouquiño
o tema e responder un pouco ás cuestións que se plantexan no que é a charla de hoxe e as xornadas de hoxe. Como hai unha inquedanza enorme hoxe en día nos viticultores, que é maravilloso ver a cantidad de xente que se dedica a este sector hoxe en día, que o fan con unha dedicación e unha pasión enorme e con unha preparación, eu falo por min, unha preparación que nos dan eu xa son casi unha antigua generación nesto, non? Nos dan 100.000 voltas a nivel técnico, a nivel de visión, de conocimiento do mercado, do mundo do viño. É maravilloso ver toda esta xente nova, como se dedican, moi bonito, vindo dunha época na que o mundo do viño aquí en Galicia pasaba por fases moi non sei como chamarlle, de olvido, non? Entonces, quero intentar darlle respostas a estas 6 cuestións que se plantexan no programa, que me parecen moi interesantes, fundamentais no mundo do viño en Galicia e moi importantes, non? Por suposto, non quero deixar de facer alusión ao que dixo Luís na presentación, o único certo que dixo, e que é que, o sea, nós estamos aquí, eu falo por min, eu estou aquí, gracias a todo o que lle escoitei a esta xente maravillosa que nos anos 70, 80, claro, eu antes non puiden escoitar outra xente, temos textos e tal, que se falaba de todo isto, pero naide foi capaz de poñer en valor e de transmitirnos ca pasión que o fixeron xente técnica da administración, que sempre estamos criticando a administración e ten unha parte criticable, como todas, pero neste período para min foi fundamental escoitar xente como Hernán Mañas, como Paco Rego, como viticultores daquela época, xente o Ferreiro, proxectos que levan moitos anos no Emilio Rojo, bueno, toda esta xente que todos temos en mente, foron capaces de transmitirnos unha forma de entender o mundo do viño en Galicia totalmente diferente ao que se vía ou a dinámica que traíamos de atrás. Hernán Mañaz, que eu creo que é un dos olvidados aquí no sector, conseguiu transmitirnos con pasión, con formación, difundiu unha serie de cursos naquela época maravillosos, que non tiñan a titulación dun máster, nin che daban un título nun papel, pero o bagaje que che transmitía de conocimientos era impresionante. Sí que fixo unha cousa maravillosa tamén, que é aglutinar nun pequeno libro de como había que iniciar o proceso de plantación, estudios técnicos que nós nunca, bueno, eu por lo menos, por falta ao mellor de conocimiento, nunca tuve acceso a eso, en outras zonas vitícolas sí que había. Hernán Mañas conseguiu aglutinar todo eso, cos traballos que, bueno, Mañas era como a cabeza visible de moita xente que traballou no campo, como, bueno, Rego, todos temos en mente a xente ao que lle debemos todo isto. Bueno, pero non quería deixalo de recoñecer neste momento, porque para min foi un paso fundamental no cambio de mentalidade, en descubrir todo ese panorama, esa riqueza vitícola que tiñamos nos aquí en Galicia, e que estaba totalmente descoñecida pa xente nova, incluso pa xente que estaba traballando no sector naquel momento. Foi o impulso no sector que a partir dos anos 80, 90 en adiante empezamos a recuperar toda esa información, a recopilar esa experiencia de castes, de variedades ancestrais. Hola, Juan, bons días. E para nós foi cambiar o chip, coller consciencia dese potencial tan enorme que tiñamos, que creo que ainda hoxe non somos conscientes desta maravillosa herdanza que temos nos aquí, e nos fixo, eu falo por min, que cando empezabas a salir por aí adiante a transmitir o teu proxecto, a falar de viños, falar de elaboracións, falar de
claro, nun principio te sentías un pouco amedrentado, por decirlo así, porque non tiñas a seguridade de traspoñer a outros mercados ou a xente que tiña moita experiencia, e cando empezabas a falar destas castes lle mostrabas os viños con todos os defectos do mundo que tiñan e poden ter actualmente as elaboracións que facemos, era increíble ver a cara de viticultores de zonas cun prestixio enorme, de xente de restaurantes, da hostelería a nivel da máxima expresión da hostelería que se estaba dando naquel momento, verlle a cara cando lle presentabas unha caste, un perfil de viño, unha forma de traballar, un paisaxe vitícola. Estabas mirando, me estou emocionando un pouco porque son experiencias que me chegaron moi dentro e son moi bonitas, non? Ver a expresión e a cara desa xente cando lle presentabas algo totalmente novo para eles e facerlle descubrir un mundo do viño que tú creías que era unha cousa normal, e naqueles momentos cando lle puñas unha copa e vías como reflexionaban sobre o que tiñan de diante, era increíble, non? Era unha cousa maravillosa. Bueno, pois nós lle debemos todo isto o traballo de séculos, de xente que foi capaz de traballar a viña cos seus criterios dunha forma maravillosa, foi capaz de manteñer un patrimonio aguantando a presión do mercado moitas veces, pero sempre se mantuvo aí un patrimonio en determinados reductos. É unha forma de traballar, unha filosofía de traballo, unha identidade, que hoxe vamos a falar de identidade, que nunca se perdeu, e que hoxe en día nós, os viticultores que estamos neste sector, actualmente temos a sorte de poder, nós non recuperamos nada, senón que estamos herdando todo isto, estamos tendo a sorte, somos xente afortunada de poder traballar con este patrimonio vitícola que temos actualmente. Bueno, pois, a modo de introducción creo que xa chega, non? As cuestións que se plantexan hoxe na charla, vou a controlar un poquinho o tempo, se fala aquí que temos que falar das características físicas e culturais dun territorio, de como se entende a identidade dun territorio, a capacidade de diferenciación das zonas, o concepto de viña, como entendemos o que se debe entender como unha viña no noso entorno vitícola, falar de castes contrapostas a un territorio, se hai que primar unha cousa sobre a outra. Xa vos adianto que para min non ten importancia ninguna destas cousas, unha cousa máis importante que a outra, senón que unha cousa sin a outra non ten sentido. E despois a importancia da clasificación dun territorio vitícola. Aquí en Galicia ainda non temos avanzado isto de forma administrativa, pero Antonio, moita xente da que están aquí, algúns conozco e os outros non, a xente que está nos pueblos traballando nas zonas vitícolas o teñen máis que claro. Históricamente sempre hubo unha clasificación no pueblo das parcelas que había que traballar, as que eran millores, as que eran máis productivas, menos productivas, as que daban un nivel de maduración determinado. Eso na mente do colectivo sempre estuvo. Que pasa? Que agora o mellor a nivel de mercado, a nivel do mundo do viño, é importante darlle forma a todo isto e presentalo no mercado dunha forma con un formato determinado que nos leve a clarificar na mente do consumidor esas clasificacións que a nivel interno ou a nivel histórico se levan feito en todas as zonas vitícolas, tanto as que teñen denominación de orixen como as que non están acollidas hoxe en día nas denominacións de orixen de Galicia. Galicia ten un territorio vitícola moi vasto, histórico, que hubo viñedo
prácticamente no 90 e pico % do territorio galego, e hai zonas que hoxe en día, pois, por circunstancias non están de moda, pero outras que sí, pero estas clasificacións eu creo que na imaginación e no colectivo do povo sempre estuvo na mente deles, non? Sempre todos os viticultores teñen en mente onde había que plantar, onde non había que plantar, as mellores parcelas, de onde salían os mellores viños, e como había que separar os viños probablemente nas elaboracións nas adegas, non? Temos a sorte de que Galicia, o que vos estaba comentando, é un territorio enorme, con unha diversidade maravillosa, e todas estas cuestións que nos plantexamos teñen, por sorte, se nos plantexamos cuestións no mundo do viño, todas teñen resposta. Todas teñen resposta. Todos os porqués que nos poidamos plantexar os viticultores, os comercializadores, os enólogos, os que elaboran, os comunicadores que están no mundo do viño, sempre que nos facemos unha pregunta, en Galicia, por sorte, lle podemos dar unha resposta. É cuestión de analizala e buscarlle o contexto e buscar o tipo de resposta que temos. Noutras zonas vitícolas do mundo non teñen esta sorte. Hai moitas preguntas ou cuestións que se poden facer e podenlle dar un enfoque moi técnico, por similitude, teñen que buscar sempre similitudes con outras zonas do mundo do viño. En Galicia non. Temos as respostas aquí, pero levamos moitos séculos intentando descubrilas, non? Pero temos esa sorte. Entonces, é cuestión de reflexionar, facerse as preguntas e darlle as respostas adecuadas en todos os territorios vitícolas que temos en Galicia. En Monterrey, que é o territorio que eu do único que me atrevo a falar un pouco, porque dos outros estou enamorado de moitas zonas vitícolas de Galicia, me encanta, podo ter un conocimiento relativamente máis ou menos en profundidade de outras denominacións de orixen ou zonas de produción, pero non me atrevo a opinar, porque xa me costa moito opinar da miña zona, porque Monterrey, inda que non o parezca, é unha zona moi complexa, moi diversa, moi difícil, unha vida non dá para chegar a conocela, non? Entonces, o que sí me atrevo a decir, despois de estes 30 e pico anos que levo traballando ali, empezo a ter respostas, as miñas respostas, que non son nin as millores nin as peores, son un tipo de enfoque que se dá ali en Monterrey, e empezo a ter respostas a algunhas cuestións que se me plantexaban ao principio. Cando empecé ali, sin experiencia, eu me marchei fora, nacín en Verín, pero Verín non pasou por min, a verdad. Necesitei salir dali para darme conta da necesidade que tiña de conocimiento da zona, non? Entonces te empezas a facer preguntas e agora empezas a ter determinadas respostas. Como todo na vida, pois a historia e o comportamento das xentes ali axúdanche moitísimo a dar resposta ás cuestións. Cando nos imaginamos como é Monterrey, un territorio, unha denominación histórica, non a nivel comercial, pero con moita historia, con moito bagaje, pois hai como unhas cuestións que sí que marcaron moito, falando de identidade, o que é a identidade de Monterrey. Desde o meu punto de vista, a historia lle dá resposta a moitas cousas aquí. O territorio, a comarca de Monterrey nace, administrativamente falando, dándolle moi marcada ou dándolle resposta á cuestión da fijación das fronteiras cando o reino de Portugal se independiza do que eran os reinos casteláns daquela época, se genera como unha división administrativa respecto a Portugal. A fronteira con Portugal fixo
a fixación da fronteira con Portugal fixo que a comarca de Monterrey adquirira un protagonismo histórico que hasta aquela época non o tiña, non? A fixación de población, a fixación dese límite xeográfico fixo que se desarrollaran unhas infraestructuras ali determinadas que nos marcou de por vida, non? Hoxe en día, cando se fala en Monterrey, se ve que ten unha estructura agraria un pouquiño diferente ao que é a estructura agraria, as infraestructuras agrarias dali respecto ao que hai noutras comarcas vitícolas de Galicia. As parcelas teñen un tamaño maior, son zonas máis chairas, eso veu marcado por a historia do Castelo de Monterrey. Outra das características que nos fixo ter unha identidade un poquinho diferente ao resto de Galicia é a conquista da América. A comarca de Monterrey tuvo un papel moi importante porque creceu económicamente o Castelo de Monterrey, que dependía en determinadas épocas e determinadas facetas do mosteiro de Celanova, que era o que marcaba as pautas enolóxicas da nosa zona. Tuvo un papel predominante na conquista da América porque era unha plaza económicamente forte, militarmente forte, con influencia na corte daquela dos reis católicos despois de Carlos V e de Felipe II. Chegou a impoñer a súa impronta na Baixa California e a súa influencia chegou hasta zonas de Concepción, na zona de Chile, de Biobío, que son tal, donde hai unha ruta dos descubridores que está totalmente marcada por a toponimia e por a xeografía de Monterrey. Aquilo é como estar no Monterrey é unha zona que non che resulta para nada extraña, non? Ben, pois eses dous fitos históricos marcan o comportamento da viticultura en Monterrey. As estruturas agrarias generan unha forma de traballar determinada, o poder económico, o aillamento da comarca de Monterrey nos condicionou os sistemas de comercialización, a autarquía, fixo que non puidéramos salir ao mercado como outras zonas de Galicia, como o Ribeiro, que tuvo un canal de saída hacia outros mercados internacionales. Nos quedámonos aillados ali. Ese aillamento, pois, para algunhas cousas foi bo, para outras cousas non foi tan bo, pero tamén nos marcou a identidade de Monterrey. Outra parte que tamén marcou, pois, é a climatoloxía, evidentemente. Cando se fala aquí das características físicas dun territorio, Monterrey ten unhas condicións climatolóxicas similares a outras zonas de Galicia, pero tamén con unhas particularidades. Ten un clima continental, extremo, cada vez máis. Isto marca, pois, a configuración do viñedo, de como hai que plantar un viñedo, de como hai que cultivalo, de como hai que conducilo, para que o resultado final sea un viño equilibrado, bebible e que se poida comercializar e que nos aguante no tempo. Bueno, pois iso configura o estilo de plantacións, o estilo varietal, o estilo da forma de traballar, as plantacións ao final. Os viticultores o que facemos é, os agricultores, máis que viticultores, debemos ser agricultores. A agricultura é un sistema de domesticación do entorno no que nos encontramos, que se leva ejecutando durante 5.000 anos, e necesitamos un sistema determinado, adaptarnos ás condicións que temos ali en Monterrey, e a viticultura está todo condicionado a esa forma de traballar e de adaptación a un entorno bastante hostil por as temperaturas que temos ali. Arxeadas, tardías, unha serie de condicións. Eso nos condiciona o clima, o sea, o contexto vitícola dali. Evidentemente, cando tú tes un sistema de plantación, un sistema de traballo multivarietal necesario nas zonas cálidas, como as zonas do Ródano ou por aí, necesitamos da mezcla de variedades para facer viños equilibrados. Eso tamén che condiciona un pouco
os sistemas de elaboración, a enoloxía e, por suposto, o mercado. Ese aillamento ao que estuvemos sometidos en Monterrey durante tantos anos nos condiciona a un mercado local, un sistema de comercialización moi básico, moi primitivo, que non nos permitiu evolucionar como outras zonas do mundo do viño de Galicia e a nivel internacional. Todo isto, pois, xunto con que é moi importante tamén ter en conta nós de Monterrey, moitas veces nos olvidamos que somos unha zona produtora de augas minerais. Temos 5 ou 6 manantiales ou máis descubertos, unes, inda que hoxe en día non sexa a dinámica, o sector máis dinámico a nivel como se pode decir da economía da nosa zona, porque estes balnearios se deixaron un pouco e se convertiron en plantas envasadoras de auga, que está moi ben, pero perdeu un pouco a perspectiva do que é o carácter da nosa zona. Explico isto non para metervos unha chapa nin para vendervos a zona de Monterrey, pero que é moi importante porque a min me dio moitas claves para entender o que era os viños e o comportamento dos viños ali en Monterrey. Despois falarei un poquinho da importancia dos viños vellos nas zonas vitícolas. Cando eu empecé a ter algunha consciencia catando viños vellos relativamente con 20 anos, porque, bueno, nós non temos moita tradición de viños vellos ali, non hai testigos, non temos a sorte de outras zonas vitícolas. Bueno, pois cando iba catando eses viños había unha cousa que eu non entendía, con todos os defectos de elaboración que cometín e cometo todos os anos ali, bueno, pois vía que había como un factor común neses viños vellos, que era un rollo de salinidade, non? Os viños non tiñan unha boa acidez, non tiñan moitos parámetros analíticos para envellecer ben, pero tiñan un comportamento que era maravilloso, que tú decías, bueno, de onde ven todo isto? Esa salinidade, o sea, envellecen os viños vellos en Monterrey, que é unha parte tamén da identidade das características que agora sí que estou seguro que poden ir por aí os tiros. Envellecen non por os parámetros analíticos nin por a enoloxía que fagamos alá, sino que teñen, se tú fas un traballo na viña adecuado, respetuoso, e intentas que as plantas extraigan o sustrato que tes ali nos chans de Monterrey, o componente dos chans de Monterrey están moi marcados por este carácter das augas minerais. Tú, cando analizas os solos de Monterrey, teñen un componente férrico enorme, moito sodio, azufre, moitos minerais, moitos metais que na enoloxía ou na viticultura é como poñer o demo entre do que todos os viticultores queremos escapar, porque temos, como o resto das zonas vitícolas de Galicia, uns solos moi ácidos, pero esta acidez que ven dada por este tipo de minerais de ferro, en Monterrey nos está dando un carácter maravilloso. E creo que todo este traballo de tipificación que levamos feito nós, a ver se eu non son nin Pedro Parra, nin Clo Burguiñón, nin os grandes xeólogos do mundo que traballan os perfiles de solo, sino que nós facemos un traballo artesanal, de observación. Temos un amigo, un apasionado da xeoloxía e da bioloxía, que nos está facendo traballos moi artesanais ali, facendo a tipificación dos solos, e nos está levando a este tipo de conclusións, non? Ese carácter ácido, que todos pensábamos que as zonas vitícolas sin calcario, sin un comportamento determinado no chan, non se podían facer grandes viños. Bueno, pois, eu vos podo dicir que sí, que todo o contrario o que nos dice a enoloxía a veces ou as teorías en Galicia o podemos contradecir.
ese carácter ácido, ese límite ao que temos que levar as parcelas traballando, facendo un traballo de choque entre o comportamento ácido dos chans e o traballo que ten que facer o factor humano de contrapoñer con materia orgánica, generando suelos, generando esa contraposición para controlar os metales, o carácter do ferro que hai no chan nas nosas zonas vitícolas. Eso é maravilloso porque leva a viña a un límite donde a expresión pode chegar a ser fantástica. Todos os viñedos históricos do mundo, as zonas históricas do mundo, os grandes viños do mundo, se hai alguén aquí que me pode contradecir, pero están sempre nese límite, no límite do equilibrio. Non estamos nas zonas máis cómodas, non estamos nas zonas máis fáciles de traballar, no límite onde se expresa mellor a viticultura, o viñedo, onde temos a uva máis equilibrada, e cando tes unha uva moi equilibrada, pois ao final o resultado, se faz unha enoloxía respetuosa con todo eso, acabas obtendo un resultado con identidade, con personalidade e con carácter diferencial, que é o que hoxe en día en todos os mercados é o que se está buscando. Cualquier empresa do mundo dos negocios busca durante toda a súa vida ter un factor diferencial para plasmalo no mercado, para mostralo no mercado. Bueno, pois nós temos esa diferencia, esa identidade que nos fai diferentes para poderlo transmitir no mercado. Monterrey, hoxe en día, ten unha dinámica no mercado e tal, pero eu creo que os factores máis diferenciales cos que podemos traballar ali son, por suposto, o abanico varietal, as castes, pero temos participamos de moitas castes que hai no resto de Galicia, pero a diferencia está que esas castes neste tipo de chans, neste tipo de solo, neste comportamento vitícola que temos nos ali, pois se expresan dunha forma determinada, desde o meu punto de vista, diferente ao que pode ter Antonio aquí cunha treixadura, falaba con bueno, me sale o nombre agora, se me bloquea, con Antonio Cajide, que a treixadura dun sitio. Bueno, pois temos esas pequenas diferencias que eu quero poñer en valor no noso proxecto. En Monterrey, esas son, para min, os factores diferenciais do resto das outras zonas vitícolas de Galicia. Cando aquí nos falan de definir como é unha viña, non? Como entendes unha viña nun proxecto vitícola, desde o meu punto de vista, eu sempre entendín como eu a viña non a vexo como unha parcela, non? O sea, a viña é como algo máis. Eu entendo un viñedo, unha viña, unha parcela, como lle queirandes chamar, é como un modo de expresión ou de interpretación basicamente agrícola, porque a veces creo que neste mundo estamos perdendo a visión agrícola do que é. É unha visión agrícola determinada que un ser humano, o sea, o factor humano interpreta dunha determinada forma nun entorno, fai uns traballos de interpretación e domesticación dun entorno vitícola, e isto todo se fai dentro dun contexto determinado moi marcado por a historia, por a socioloxía, por o ámbito sociocultural que temos en determinada zona. Basta ver o panorama vitícola do viñedo aquí en Galicia para ver que as interpretacións maravillosas en todos os sitios, pero son totalmente diferentes e responden a un sistema de domesticación do viñedo totalmente diferente. Empezas en Rías Baixas, o viñedo tradicional se forma en parrales, en altura, con unhas condicións determinadas. A medida que vamos entrando ao interior de Galicia, vamos baixando as condicións
apoiándoas en estacas. En Monterrey, Valdeorras, na Ribeira Sacra, necesítase manter a humedade do chan e se fan unha viticultura en vaso moito máis pegado ao chan. Bueno, pois isto é unha forma agrícola de darlle solucións a problemas determinados que o viticultor se enfrenta. O sea, o obxectivo do agricultor é obteñer unha uva e un viño. Bueno, pois en cada sitio se enfrenta a unha interpretación determinada e vai solucionando estes problemas a base de domesticación. A planta de vide é unha planta silvestre, hai que domesticala e levala a un entorno determinado. Este sistema de adaptación é como eu entendo o que é un viñedo. Un viñedo non deixa de ser unha agresión ambiental. Tú, cando implantas un monocultivo nun territorio determinado, estás cambiando o que é a dinámica normal da terra. Bueno, pois o obxectivo do viticultor, do agricultor, é recuperar, o sea, implantar un cultivo, un monocultivo, inda que este formado por moitos clones ou o que sea, pero un monocultivo, o viñedo, e hai que buscar que esa terra acabe volvendo a recuperar dentro do posible o estado natural o que estaba cando era unha foresta determinada. Eu é como entendo a viticultura, cada un lle pode chamar como queira. Uns lle poden chamar biodinámica, eu non son biodinámico, outros lle poden chamar en ecolóxico, eu estou certificado en ecolóxico, pero non creo nos certificados ecolóxicos. Eu me gusta máis chamarlle un traballo tradicional, porque é o que se fixo toda a vida nas zonas vitícolas. Non era aplicar o sentido común. En determinados momentos non hai por que... Isto queda grabado, o mellor se volve contra dun, pero non hai que demonizar determinados tratamentos, determinadas formas de traballar a viticultura. Eu sempre digo, poño un exemplo, que o Douro, Ribeira Sacra, moitas zonas vitícolas do mundo, se non fora por os herbicidas, estarían perdidas, totalmente perdidas. Era unha solución que se encontrou errónea, desde o meu punto de vista, ahora analizándoio con perspectiva, pero que gracias aos herbicidas ou produtos sistémicos ou formas concretas de traballar en un momento determinado a viticultura permitiron que o viñedo non se morrera e avanzara no tempo. Entonces agora chegamos nós, os puristas, e collemos ese viñedo, reconvertímolo e dicimos isto é o demo, vamos a olvidarnos desto que non, hai que entre comillas, agradecer tamén que eses viñedos non se perderon gracias a determinadas técnicas que se utilizaron erróneamente, visto con perspectiva, pero que permitiron que o viñedo avanzara ao largo do tempo. Bueno, pois, creo que o sentido común na viticultura, o sentido común sempre primou. Eu creo que os agricultores o mellor que teñen, aparte de outras cousas, aparte da capacidade de traballo e outras cousas, non? É aplicar sempre o sentido común. Cando ven que unha cousa funciona, aplícana, cando non, retírana, cando ven que hai que cambiar porque iso é un error, vanse adaptando e así sucesivamente. Isto é maravilloso. E iso é unha parte da identidade que temos aquí en Galicia. Nos fomos adaptando de determinadas formas de traballar, pero sempre hubo unha forma, aquí no Ribeiro é un dos millóns exemplos, sempre se intentou manteñer esa identidade, esas castes, esa forma de entender a viticultura aquí, non? Despois, cando... Sí. Me quedan 5 minutos, pensei que era unha hora, me diron unha hora. Vale, bueno, pois despois se queredes, o meu proxecto tampouco ten moito interés, pero sí que avanzamos, que eu pensei que era unha hora, perdón. Me equivoquei. Bueno, o meu proxecto sí que todo isto, o meu proxecto vital de Quinta da Muradella,
que empezou no ano 87 como tal, inda que como forma de proxecto se consolidou nos anos 90. Sempre foi respondendo a todo isto. Foi unha evolución totalmente natural que hoxe en día estamos nun proceso de clasificación das fincas, das parcelas, pasamos por un proceso de clasificación de terrenos, sempre moi, non con rigor científico que me gustaría a min, pero, bueno, temos os medios que temos, pero sí que estamos chegando a un proceso de clasificación que é o que creo que ten que chegar toda a viticultura de Galicia. Cada un lle pode chamar como queira, pero temos que chegar a un sistema de clasificación para protexer o que son os viñedos históricos, as parcelas históricas, os terruños históricos, as zonas históricas, as toponimias dos sitios que nos dan moitísima información. E todo isto moi vencellado pois o binomio das castes afincadas nun territorio. Non se poden ver as castes de forma individual, sino que creo que son a cadena de transmisión fundamental para expresar esta diversidade de chans e de caracteres que temos nas zonas vitícolas de Galicia. Son a correa de transmisión o que nos permite trasladar ese carácter aos viños e ao produto final. E isto tamén, para min, é moi importante, inda que só vos quedendes con 3 cousas da miña charla, quedaría feliz. Primeiro, a diversidade que temos. Esa diversidade é o que nos dá o carácter de diferenciación aquí, nos dá identidade. As castes que temos vencelladas a un territorio, aclimatadas a un territorio, é unha ferramenta increíble de diferenciación. Esas castes non son nada, nin eses territorios non son nada, sin os viticultores, sin a xente que os interpreta. En cada zona hai moitas formas de interpretar a viticultura e son fundamentales as persoas. Os paisaxes vitícolas non se construyen sin persoas. As historias vitícolas non se construyen sin persoas. Pois é moi importante. E aquí en Galicia temos unha figura que en todos os lados se enchen a boca con eles, que é o do viñerón, aquí en Galicia que temos o colleiteiro, aquí no Ribeiro, en cada sitio, como lle queirandes chamar, o agricultor, viticultor que é capaz de elaborar e transformar as súas propias parcelas, a súa propia materia prima, con todos os defectos que se poden cometer, enolóxicos, erros que cometemos todos, pero son capaces de transmitir eso. É moi importante recuperar a figura destas persoas e poñela en valor porque son os que millores poden transmitir a información dun territorio. Os que están todos os días cultivando son os únicos que van a ser capaces de transmitir esa diferencia nas elaboracións. A figura do viticultor elaborador, e despois quero tamén poñer en valor, sei que non é moi popular, porque todos queremos ter moitas hectáreas de viñedo, todos queremos ter parcelas de moitas hectáreas para traballalas cómodamente. Eu tamén, eu teño 21 parcelas, teño 15 hectáreas de viñedo, cheguei a ter 23, fai anos que empecé a reducir todo isto, para recuperar un pouco o que é a dimensión humana dos proxectos vitícolas, que creo que se está perdendo en Galicia, e é o futuro, desde o meu punto de vista, de Galicia, pasa por aí, non por as macro proxectos. E cando falo de macro proxectos non quere dicir que un proxecto que teña moitas hectáreas eso non é porque non quero que se me malinterprete isto, non quere dicir que non teña un factor humano detrás e que non respete a dimensión humana dos proxectos. Hai cooperativas, hai moitas hectáreas, proxectos maravillosos con moitas hectáreas plantadas que son capaces de transmitir eso. Pois creo que hai que respetalo. E aquí en Galicia creo que hai que pasar e poñer en valor o factor do minifundismo. Cada un, entendo que é moi difícil de traballar un minifundio e é moi costoso, pero hai que ser capaces, ou debemos ser capaces os viticultores, de incrementar o valor ese minifundio. A nivel internacional, cando tú pos esta posta en escena nos mercados, é un factor, unha ferramenta de marketing increíble.
increíble. E naide xa pode rebatir. Naide xa pode rebatir. O que máis vai a saber do seu minifundio sempre é o propio viticultor e a persona que o vai a transmitir. Temos a necesidade de poñer en valor isto e darlle valor para poder reinvertir os recursos neses minifundios e en vez de sacar o kilo de uva a €1 a un valor económicamente que non é rentable, ser capaces de poñelo en valor e darlle valor añadido a estes minifundios para que o mercado o perciba así e sea capaz de valoralo, nos veñan esos retornos e poidamos mellorar e profundizar no conocimiento dos terroir vitícolas que temos aquí, que é o que levan facendo en tantas zonas históricas do mundo. Marta conoce moi ben o que é a Borgoña, a Barolo, a Champaña, non sei que. Hai territorios pequenos con un valor enorme que probablemente empezaron como empezamos nós. Porque hai que en Galicia non somos capaces de potenciar a figura do minifundio. Sei que non é moi popular e que todo o mundo aspira a ter moito volumen, pero tamén se pode vivir do minifundio se somos capaces de poñelo en valor. E os primeiros que temos que darnos conta desa ferramenta maravillosa que temos de diferenciación temos que ser nós, os propios viticultores. E xa remato. Por onde creo eu que ten que ir o sector do mundo do viño en Galicia? Vou a dar como 6 puntos, vounos a ler para non alargarme máis e rematar o tema. As castes autóctonas. Non fai falta que vos lo diga porque todos estamos concienciados deso, pero parece que a veces no cultivo, nas elaboracións, nos olvidamos deso. Facemos un traballo maravilloso na viña, pero chega a enoloxía e non conseguimos transmitir todo isto. Os solos ácidos son maravillosos para facer outro perfil de viño. Nós non nos podemos comparar a outras zonas vitícolas do mundo porque teñen calcario, teñen outras cousas. Eles teñen as súas cousas maravillosas e os seus problemas tamén con este tipo de terrenos. Nós temos que profundizar e poñer en valor este tipo de solos tamén. Non virnos a menos por ter un tipo de terreno diferente a outras zonas históricas do mundo. O potencial diferenciador deste minifundio dos proxectos de pequeno tamaño. Cada un a mente que teña. Eu non me meto en hectáreas nin en parcelas, o que sea. Poñer en valor isto é maravilloso. Temos hoxe estamos aquí para tomar consciencia da identidade do mundo, da historia, da riqueza, do enorme potencial que temos aquí no mundo de viño en Galicia, pero temos que ter consciencia desta identidade que temos. O mellor fai falta, poño aquí, lanzo o pañuelo, que xa o están facendo, un entorno como este, recopilar toda a información que temos, a historia, para ter un corpus teórico no que a xente poida acudir e sentir a importancia en libros como de Luis, como artículos que se escriben por aí, donde se ve a importancia que tuvo na historia o mundo do viño aquí en Galicia. Hai que tomar esa consciencia. Volvo a repetir, facer un hincapié moi importante na figura do viticultor e elaborador. É un factor de diferenciación enorme para interpretar o territorio, fundamental. E hai que lanzarse, con todos os defectos que se poden cometer. Eu levo toda a vida cometendo moitos erros de traballo, de elaboración, de concepto, moitos. Pero non me arrepinto de nada deso. E do que máis orgulloso me sinto é de que son capaz de coller a uva e transformala e despois vendela, vender ese produto final. Cada un que opine, se é bo, se é malo, o que sea. Pero iso che dá unha perspectiva que non teñen outros proxectos vitícolas. E aquí temos esa ferramenta para traballar e profundizar. Hai que poñer en valor esa figura. E xa, para terminar, pois, chegar a concienciar a xente de que non se pode perder a perspectiva e chegar a protexer e clasificar todos estes terruños históricos, ter consciencia, non deixalos perder. A administración ten que concienciarse de todo isto, porque cando se perde un monte histórico de produción vitícola, se está perdendo moitos séculos de historia, un patrimonio que non se vai a poder recuperar.
a toponimia. O conocimento destas zonas históricas é fundamental. Hai que poñelo en valor, hai que deixalo regulamentado, e chegar a un tipo de clasificación, cada sector, cada zona, cada denominación de origen, como queira, ou cada proxecto, pero hai que chegar a eso. É moi importante para ter consciencia do traballo que se está facendo. E todo isto despois, moi importante, transmitilo, comunicalo, explicalo moi ben no mercado, sempre con moita honradez, con moita claridade, por suposto, sin ningún tipo de vergonza, o sea, nin de complexo, porque volvo a decir que non somos nin máis nin menos que hai que ningunha outra zona, pero como mínimo somos iguales. Entonces, isto hai que saberlo transmitir, fomentar este conocimiento e poñelo en valor no mercado. E con isto, pois, remato a charla. O meu proxecto, xa vos digo, que é un percorrido de vida. Eu vos podo falar de como se está chegando desde os viños máis genéricos aos viños de parcela que estamos facendo agora, todo este recorrido. Temos uns criterios de clasificación, de criterios que ainda non están moi plasmados en textos, pero que se vai a facer, espero. E é un recorrido vital que me conduciu desa generalidade a un traballo moito máis concreto e máis pormenorizado na miña zona, pasando por moitas fases de experimentación, de conocimiento de zonas moi específicas, de elaboraciones de variedades, para chegar hasta que creo que é o futuro do mundo de viña en Galicia, que é esta clasificación de parcelas e esta tipificación que cada un temos que facer na nosa zona. E xa está, xa remato con todo isto. Moitas gracias por darme a oportunidade de explicarme aquí.